Benvidas ás Conversas Candelas Mestre Mateo, nas que falaremos coas finalistas de todas as categorías da 19ª edición dos Premios Mestre Mateo. Como ves esta línea hoxe en día de mezcla de series web, non? As fronteiras son moi difusas e se cadra o que está cambiando é que agora, é dicir, unha aspiración, non, de moita xente de gustaríanos sair ou que o noso produto se emitise en televisión aberto, agora cada vez a televisión aberta está perdendo audiencia, non? É dicir, cada vez é máis xente a que consume baixo demanda, que consume por internet, a que consume no móvil, non? Cada vez se consumen máis contidos no móvil. Para nós é unha magnífica vía, é dicir, pois temos que camiñar cara aí. Imos dar agora unha volta por cada un, percorrer un pouco cada un das vosas series, non? Pois imos agora con Pedro, que podería decirse que a tua serie é totalmente pandémica, é filla do confinamento, non? Mataría, case unha terapia para sacar fora a tensión acumulada durante todos estes meses. Contanos como naceu este proxecto. Nada, Mataría é unha serie de comedia e é prepandémica. Empezamos a gravar e xusto nos colleu a pandemia polo medio e, bueno, foi interesante porque conseguimos, aínda no confinamento, seguir gravando. E a xente se gravaba na súa propia casa, eu tamén me gravaba na miña casa. Aprendí moito, pero cando se pudo volver a gravar presencialmente, xa volvemos a facelo. Son capítulos pequeniños, son de 3-4 minutos, e contamos que en cada capítulo un actor, unha actriz do panorama galego, incluso estatal. Hónranos, porque é todo o proxecto por amor ao arte. Creo que o maior reto foi tamén nos meses de pandemia para dirixir por WhatsApp, porque ao final todos estaban nas súas casas, era como, que facemos agora, como vamos a retomar Mataría? Aí teño ben que dirixir máis ou menos, eso, ao final facíamos unha historia pois coral entre todos. Creo que quedaron capítulos moi bonitos, o sea, aí están en YouTube. Contádenos así unha pequena anécdota ou un pouco do voso soño, non, neste proxecto. Pois, para nós o máis positivo ou o mellor é a inmediatez. Mataría é o que nos permite poder fazer o que queremos, facelo xa. Nós durante moitísimo tempo estuvemos subindo un capítulo semanal. É moi inmediato, non? É dicir, preproducir e gravar e montar, todo nunha semana. Entón, bueno, é un ritmo, a verdade, vertiginoso. Sí, para min o bonito de Mataría tamén é poder traballar con tantos actores diferentes, porque cada capítulo é unha historia diferente. A tener tantos capítulos e ir traballando cada semana mostra tamén un pouco de aprendizaxe. É un salto de calidad tamén, porque ao final, salto técnico, salto de calidad, e vamos mellorando a medida que vamos facendo capítulos. Entón, tamén eso creo que é o bonito das web series en general, o sea, non só de Mataría, pero das web series. Pois acabou o seu tempo, eu quero darvos as gracias por compartir con nos esta tarde, falarnos das vosas series. Graciñas, e que se vexa o audiovisual galego.